Bos días a todos e a todas. Bos días, señora conselleira. Con todos os respetos, moito bla, bla, bla e pouco trigo. Señora conselleira, e ademais cunha cantinela que xa nos coñecemos, que xa nos coñecemos de memoria. Vostede falaba dunhos problemas estruturais e de outros coyunturais. O que vostede non dixo é que estes problemas que vostede chaman coyunturais eran moi previsibles. Eran moi previsibles. E non é que o digamos agora a touro pasado. É que o dixemos aquí casi hai un ano. É que non o dixemos nós aquí no Parlamento. É que o dixeron calquer persoa que seiba do tema souperon o que pode acontecer nun contexto de final do sistema de cotas, señora conselleira. E entón, ante un escenario previsible do final do sistema de cotas, non se poden tardar 2 meses en dar solucións ou indicios de solucións. Ese é o problema. Señora conselleira, vostedes non están do lado dos gandeiros, non o teñen demostrado, nunca. Igual que non están do lado da sanidade pública, están do lado da púnica. Señora conselleira, o de estar ao lado dos gandeiros hai que demostrarlo cos feitos e ao longo da historia, e non con palabrería. O 17 de xullo, o día da... A gran movilización en Compostela inicial, que iniciou as movilizacións dos gandeiros, cando xa levaban preparándose varios meses, e cando vostede decía que todo estaba ben, vostede dixo na Televisión de Galicia que o problema non era para tanto, e que as manifestacións non sirven, señora conselleira. Pois mire, se está algunha industria empezando a prometer subidas de precios, non é grazas á súa labor. E grazas á movilización dos gandeiros e grazas tamén a que a sociedade galega apoiou e solidarizouse ca situación dos gandeiros. E sabe por que contou con apoio popular as movilizacións dos gandeiros que poden causar evidentemente molestias? Porque moita da cidadanía, moitos dos traballadores e traballadoras deste país se sinten identificados con os traballadores cuyo traballo de sol a sol non lles dá para vivir. Porque non é unha cuestión só do sector lácteo. É que cada vez máis traballadores e traballadoras, aínda que teñan traballo, non lle está para vivir dignamente. Entende, señora conselleira? E entón, aí está unha sociedade que se moviliza e que vostedes teñen que escoitar á forza, aínda que vostedes non quixeran. Se non se movilizasen, vostedes estarían no discurso que estaban hai 4 meses cando xa había o problema. Mire, en Francia o goberno, mentras vostede decía que non era para tanto, xa estaba sentado ca industria e ca distribución. E o 24 de xullo fixo público un acordo. E hoxe estamos a 15 de setembro. 2 meses, señora conselleira, e vostedes agora presumen dun acordo, aínda non aceptado polo sector, que se parece moito ao de Francia. 2 meses, señora conselleira, ante un escenario que entraba dentro do previsto. Mire, recomendacións políticas do Comité de Rexións 30 de xullo de 2013. A ver que fixo vostede cando xa se sabía que se iban a acabar as cotas. Petición de realizar urxentemente estudios complementarios para evaluar as repercusións territoriales da supresión das cotas. A petición de realizar unha evaluación realista das perspectivas de producción, consumo interno e exportación a medio e largo plazo. A petición de realizar un estudio comparativo das políticas leiteiras dos grandes países productores, así como unha evaluación precisa da evolución suiza que xa se liberara anos antes. A petición da evaluación dos impactos das negociacións comerciales bilaterales en curso. E iso non significa vir aquí a decir cando o señor Feijóo vai a México, que estuvimos falando do leite e tal. Fixeron algo desto, señora conselleira. A petición de examinar as posibilidades de adaptar na Unión Europea determinadas medidas tomadas por outros estados para xestionar as posibles crises do leite. Fixeron algo desto? Nos non coñecemos nada. Non coñecemos ese plan estratégico que vostede xa, unha vez iniciadas as movilizacións, dixo estar disposta a facer cos sindicatos. Despois de varios meses de empezar o final do sistema de cotas, vostede está disposta a elaborar un plan estratégico. E que fixeron antes, señora conselleira? Por tanto, menos palabrería e máis feitos. E vostedes non están ao lado dos gandeiros porque non é a primeira vez que deixan tirado a este sector. Non é a primeira vez que deixan tirados os gandeiros e as gandeiras. Vostede
exige, pide ao sector que se organice, que transforme os produtos, que traballe no I+D+I. E vostedes que fixeron? Vostedes, cada vez que os labregos intentaron organizarse para crear complexos industriais propios, vostedes boicotearon os seus intentos. Nos 90, no ano 2012 con alimentos lácteos, nos 90 con Leima, señora conselleira, que fixeron vostedes co intento de crear un grupo lácteo galego? Que fixeron vostedes con alimentos lácteos? Como vostedes non controlaban políticamente unha iniciativa das cooperativas das que estaba Feiraco, vostedes torpedearon o proxecto e apoyaron a 5 cooperativas e puxeron ao frente a 2 amiguetes do Partido Popular. Despilfarraron 8 millóns de euros e agora vostedes lleven a exixir ao sector que se organice. E vostedes que fixeron, señora conselleira? O que pasa é que existen intereses contrapostos e sempre que eses intereses contrapostos hai contradicións e tensións, a corda vostedes sempre rompen por o mismo lado. Vostedes dixeronlle aos gandeiros e gandeiras deste país que apostasen polo modelo que vostedes decían que era da modernización, da produción intensiva, de endebedarse para comprar cota, para comprar tecnoloxía. Vostedes apostaron por un modelo intensivo e non extensivo de aproveitamento das terras. Vostedes non fixeron os deberes na ordenación territorial, nin no aumento da base territorial. Vostedes lle dixeron que había que ser eficientes e competitivos. E os gandeiros fixeron os deberes. O que non fixeron os deberes foron vostedes. E nós non creemos nese modelo para este país. Nós creemos que o modelo que vostedes defenden ideolóxicamente para o lácteo deste país perxudica os gandeiros e gandeiras deste país. O que vostedes chaman libre mercado, libre comercio, non é máis que, como se está demostrando, que darlle cada vez máis ferramentas aos carrefuros, ao campo e aos mercadona para que sexan eles os que deseñen as políticas agrarias dos países. E cada vez deixar máis desprotegidos os gandeiros e gandeiras. Ou acaso non era previsible, nun escenario de desregulación, que baixasen os precios, que houvese volatilidade dos precios, etc., etc. Claro que era previsible. E vostedes decían, antes do final do sistema de cotas, que era unha oportunidade para Galicia. Ou me invento eu estas palabras, señora conselleira. É unha oportunidade para os gandeiros de Galicia. É unha oportunidade para os gandeiros de Galicia, cando toda a xente que facía informes sobre o asunto decía que aqueles países que non tuvesen unha industria transformadora potente, que non tuvesen base territorial, etc., etc., competían en desventaxa. E vostedes que fixeron para que os gandeiros e gandeiras galegas competisen en igualdade de condicións cos países do entorno? Vostedes melloraron a base territorial das explotacións? Vostedes axudaron a ter unha industria de transformación? Vostedes axudaron a que houvese un complexo de I+D+I agrícola agrario neste país, señora conselleira? Non. Todo eso que axudaría aos gandeiros a non competir en desventaxa, vostedes desatenderon. Non sabemos se por falta de vontade ou por falta de capacidade. Ven a ser o mesmo a efectos prácticos. Onde estaba ese plan estratégico, señora conselleira? Non o había. Non o había. Vostedes desatenderon os deberes máis básicos. Vostedes mandaron un documento do Programa de Desenvolvemento Rural, non me cansarei de repetilo, que debe de rexir as políticas agrarias deste país de 2014 a 2020, que ainda non está aprobado, no que non se facía constar ningún parágrafo do impacto que tería o final do sistema de cotas nas pequenas e medianas explotacións. E, como decía antes, se agora empeza a verse algunha proposta de subida de precios da industria, algún movimento do Ministerio ou da Xunta de Galicia, é porque casi levan 2 meses os gandeiros manifestándose e non están de festa. E vostedes saben o que lle costa a unha persoa que ten unha explotación gandeira estar nas rúas cos tractores. E vostedes saben o que costa estar polo día bloqueando as industrias, vir a muxir a casa e ter que tirar ese leite. Vostedes saben. E sabe cal é a situación anímica destes gandeiros hoxendía. E gracias a eso están empezando a moverse. Esas movilizacións que vostede desprezou, que vostede dixo que non servían para nada, que vostede dixo que si serviran, vostede poríase ao frente. Agora hai un documento aprobado no Ministerio que, en teoría, esa cantinela que di, hai algunha cousa positiva, evidentemente, pero non é nada novo.
En teoría, eso que vostede dixo aquí, do equilibrio da cadea e da transparencia nas relacións comerciais, xa se solucionara no acordo co señor Feijóo de novembro de 2012, xa se solucionara co paquete lácteo e xa se solucionara ca reforma do paquete lácteo. Entón, están os gandeiros e nós estamos fartos de falsas promesas que nunca se levan á realidade. Por lo tanto, eso é o que van exixir os gandeiros, feitos e non palabras. E sabemos que os gandeiros, pola súa situación económica, anímica, etc., están desexando voltar á súa vida normal. E sabemos que necesitan de vender o leite para poder vivir, para poder pagar os préstamos. Pero tamén, nun humilde consello, lle dou aos gandeiros, e terán o noso apoio, que non baixen a garda, que non se fíen de vostedes, porque vostedes non son de fiar, porque non é a primeira vez. Non se pode baixar a guarda. E os gandeiros e a sociedade xa un poder democrático exercente, porque a sociedade apreza a labor que fan. No noso rural é porque hai moita xente de todos os sectores que sabemos que vostedes nos levan a un modelo de explotación dos traballadores. Hai moita xente nesa loita e os gandeiros non están sós. E non nos podemos fiar dun goberno que leva 30 anos traicionando os gandeiros e as gandeiras. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señor Sánchez.